Moi boas a todos e a todas, aos radioyentes, aos radiointes, as persoas que nos estades vendo tamén a través do YouTube, a través da canle de Instagram e sobre todo hoxe un fortísimo aplauso a toda esta xente que nos está vendo hoxe en directo, así que un forte aplauso para vos, por favor. Un día máis da Moci Radio na Casa das Pedras, na Casa da Xuventude das Pedras, na Casa da Mocidade. E hoxe estamos con tres rapazas que están aquí connosco. E como sempre, Nuria está aquí aos micros para contarnos un pouquiño da súa sección científica. Moi boas, Nuria. Hola, bo día a todos. E tamén temos a Nerea que está estreando a súa sección. Así que, que tal, Nerea? Como estás? Bueno, un pouquiño nerviosa, pero esperemos que todo vaya ben. Seguro que sí, seguro que vai todo bárbaro, rodado. E un dos nosos de sempre, temos aquí a Kiko, que vai estar dando a nota un pouquiño de música, non? Sí, moi boas a todos. Hoxe un pouquiño de música en directo tamén, como sempre para finalizar a miña sección. E ademais, bueno, hoxe é un día especial porque é un día no que imos gravar dous programas, este é o primeiro desta vez, por primeira vez, e con xente, con público, non? Primeira vez que non só nos escoitamos polos cascos, senón que tamén se escoita en toda a sala. Así que, bueno, pois sen máis, imos empezar dar comezo coa primeira parte. El ojo ti sabíalo, unha sección na que Nuria nos conta un pouquiño sobre temas científicos, temas de bioloxía, temas médicos. Ciencias da saúde. Ciencias da saúde, aí está. Que eu lle chamo doutora Nuria, pero bueno, como podedes comprobar, non é todavía doutora, porque ten 16 anos, nada máis, vai moi avanzada, pero ainda non é doutora. Próximamente. En próximas ocasións, igual temos aí a doutora Nuria, xa ademais incluso colaborando incluso con Radio Leiros, o mellor, que creo que fan algunha sección tamén médica ou así, bueno. Así que, perfecto. Pois, sen máis, damos entrada a El ojo ti sabíalo. Boas, Nuria, contanos, que tes hoxe para nós? Pois hoxe vou vos falar sobre a demencia senil e o Alzheimer, ou a diferencia, que moita xente pensa que é o mesmo, pero non é o mesmo. Carai, a demencia senil e o Alzheimer é un tema importante, ademais, tema que ademais a xente confunde moito, porque eu creo que todo o mundo pensa que o Alzheimer é todo, non? Sí, eu sí. Cando hai alguén que non se acorda de algo, é Alzheimer, xa está, todo Alzheimer. Ademais, fago isto porque a miña avoa ten Alzheimer e, como é a miña avoa, pois quero facelo un honor a ela. Oh, bueno, pois forte aplauso para a avoa de Nuria. Que bonito. Pois, para empezar, quero explicar o que é a demencia. O sea, a demencia é un síndrome, non unha enfermedade. Isto quere dicir que é un conxunto de síntomas e signos que se presentan xuntos e suelen ser característicos de algunha condición de saúde. Teñen que ver coa degeneración cognitiva do cerebro, o sea, é un síndrome de alteración cognitiva do cerebro e iso. Entón, a demencia básese nas alteracións cognitivas e conductuais. Isto quere dicir que a persoa que padece demencia perde a súa autonomía. Ah, carai, isto está moi ben. Miña abuela acabanlle de detectar tamén demencia fai uns anos e a verdade é que ás veces, incluso para explicalo, sempre digo, bueno, como Alzheimer. Ten Alzheimer. Claro, é que moita xente pensa que o Alzheimer e a demencia é perder memoria e pouco máis. Non pero son moitas máis cousas. Claro, a persoa que padece perde a súa autonomía e, sabes, deixa de facer as cousas normales, deixa de razonar, pensar, perde habilidades sociais, etcétera. Unha enfermidade, un síndrome neste caso, non? Sí, a demencia, está a demencia en sí e a demencia senil, que o de senil é porque está ligado ao envellecimiento. Sí. Vale, claro, o sea, pode haber alguén demente na xuventude. Pero eso máis é máis raro. Claro, é máis raro porque o que sí a demencia, pero demencia senil é porque a partir dunha certa idade. Ah, vale. A diferencia entre Alzheimer e demencia é que o Alzheimer pode presentarse en persoas máis xoves. Ah, o Alzheimer pode ser con xente máis, xoven, 60 ou 50... Ou incluso máis, Máis xove todavía? Sí. O primer caso de Alzheimer foi descuberto por Alois Alzheimer, un psiquiatra, e foi a Auguste, se chamaba a rapaza, e tiña 50 anos. Con 50 anos xa?
Sí. Carai. Claro, non só é perda de memoria, que senón que empezas a perder despois tamén moitas facultades. Sí. Porque é neurodegenerativa ou algo así? Sí, o Alzheimer é unha enfermidade neurodegenerativa, o que quere dicir que as neuronas van degenerándose, perden, en plan, fórmanse como unhas miofibrillas, o que isto leva a que as neuronas perdan o contacto e non se produza o pensamento e todas estas cousas. Un síndrome complicado para os que o padecen e para os familiares tamén. Sí, moitos familiares necesitan apoio psicolóxico porque pasas de estar con unha persoa que pode facer todo por el mesmo e tens que tomar as riendas, por dicirlo de alguna maneira. E ter unha paciencia dun santo tamén, porque o que nos pasa, por exemplo, ca miña avoa é que, claro, non acordarse, repite as cousas moitísimo. Eso... Sí, é o mítico de que vas facer hoxe, que tal o tempo, todo o rato, sí. Claro. Pero bueno, é cuestión de levalo. Pero parece ser, outro día comentábasme cando estábamos preparando a sección, porque aquí os rapaces e rapazas preparan concienciadamente, moi sesudamente as súas seccións, que non só os familiares a veces necesitan atención psicolóxica, senón tamén a xente que traballa neste tipo de residencias de anciáns ou en asociacións de Alzheimer. E que moitas veces é moi duro porque como preséntanse alteracións na personalidade, moita xente podese volver agresiva, cambios de humor moi drásticos, e incluso a xente que padece Alzheimer ou demencia ou cousas así pode levar a desarrollar depresión, ansiedade, etc. Outras enfermedades mentais, vaya. Carai, o sea que... O sea, é unha enfermedade bastante dura para o que padece e para toda a xente do alrededor. É durísimo, a verdade. Nestes casos, ás veces non sabes nin que facer, non? É que ten que ser moi duro. Para os familiares... Vos bueno, falo con Kiko e con Nerea, tivechedes algún caso preto ou coñecichedes alguén que lle pasara algo así? Eu sí, a miña avoa ten Alzheimer. A túa avoa ten Alzheimer. E como, bueno, se che podo preguntar, se non me queres contestar non pasa nada, pero como levades? É que agora é moi complicado porque, aparte de ter ese Alzheimer, pois ela vive nunha residencia. Entón agora, da pandemia, aparte unha residencia que está en Ourense, pois non podemos ir a vela case. Eu, por exemplo, levo sen vela 2 anos ou 2 anos e pico, porque tampouco é que o frecuente moito e porque, pois, non se deu o caso, pero bueno. Claro. Os meus pais, o sea, o meu pai, porque a súa nai, pois sí que o pasou pior que a min. Kiko? Na miña familia, que eu saiba, non temos antecedentes de Alzheimer nin demencia. Pues no meu caso, mira, tivo o meu abuelo e a miña abuela, de parte de pai e por parte de nai, diferentes, non? A diferencia tan grande de como afecta a uns e a outros, porque a os dous demencia senil, pero, pois miña abuela, por exemplo, é das persoas que se enfada, que lle parecen malas cousas porque non as entende, entonces xéralle, pois supoño que estrés, ansiedade, o mellor está no hospital, desperta, non sabe onde está, eso créalle moitísima ansiedade. E, sen embargo, o meu abuelo, que era unha persoa un poquinho máis rabuda, era moi rabudo, meu abuelo era moi rabudo, pois convertiuse nun pedaciño de pan. Ao estar demente, era como todo cariños, aloumiños. A miña avoa igual, está todo o día feliz, rindo. Eu alégrome moito de vela así, sabes? Polo menos vela feliz. Claro, polo menos xa que estaba mal, pois claro, que está nos mundos de Yupi, non? Un pouco. Aunque ela non sea consciente, porque é como si son conscientes, pero non conscientes de todo, sabes? Entón, polo menos vela feliz, non agresiva, non enfadándose. Sei que a veces enforruñase un pouco, pero bueno. Pois a verdade é que a min pareceme superinteresante saber que a demencia e o Alzheimer son diferentes, que o Alzheimer é unha demencia. Quería dicir outras cousas. Pues suelta, por Dios. Bueno, hai diferentes tipos de demencia que están as reversibles, que estas poden ser causadas por traumatismos cerebrais ou infeccións, o sea, non xenética ou cousas así, e as irreversibles, que son irreversibles, como di a palabra, e progresivas, o sea, os síntomas van agravándose cada vez máis. A diferencia da demencia ou Alzheimer tamén é que o Alzheimer provoca a muerte da persoa que padece e a demencia non ten por que ser a causa principal de fallecimiento. O sea, que o Alzheimer é como que degenera moitísimo... Sí, degenera moito máis e afecta ademais... máis. Sí, porque, o sea, como última fase, por dicirlo de alguna maneira, aí olvidas de respirar e cousas así, sabes? Cousas moi básicas e moi simples.
Claro, pois xa é difícil, porque agora podemos intentar parar de respirar e non seríamos capaces, porque claro, a ver, o corpo pediría aire sen máis. É que cando quedas sen aire, en plan, sabes, cando enches a boca e mantes o aire, non te vas a quedar sin aire, sabes? No, isto que din os chavales, pois ahora me fado e non respiro, pois intenta, veña. Sí, claro, non te vas a quedar sin aire. Non vas a ser capaz. Como mucho te desmayos. Claro, como moito. Y bueno, por outra parte, el Alzheimer es la principal causa de demencia. O sea, están ligadas. Non son o mesmo, pero están ligadas. Carai, que difícil é moi campo, complicado. Non? Ese. É que é moi difícil explicar, porque eu non son profesional, é moi difícil explicar a barreira entre síndrome e enfermedade. De feito, creo que para facer ese diagnóstico necesitan probas como os TACs, as resonancias, para saber realmente o que é, porque os síntomas son moi parecidos ao principio. Sí, es que hai síntomas moi comuns, o sea, ao principio non se diferencia moi ben os síntomas, hai que facer moitas probas, por exemplo, para a demencia non sei, pero para o Alzheimer sí que hai algúns medicamentos que frean os síntomas, pero imposible que te cures, vaya, hasta que non se faga unha vacuna ou algo. Carai, pois, algunha cousiña máis que comentarnos ou... No, a ver se tedes algunha pregunta. Eu non, moi clariño todo. Pareceume moi interesante, a verdade. Preguntas non, pero... É que, bueno, a min pareceme importantísimo coñecer isto. Bueno, pareceme importantísimo que Nuria, como a sempre, dedique tempo a culturizarnos nas ciencias da saúde, que coa súa temprana edade está buscando información e intentando buscar información veraz, porque logo entrarás en internet tamén encontrarás, sabe Dios, cantas cousas. Moitas cousas, e para facer traballos é o mesmo, así que... Sí, todo o que hai que limpiar, non? Entre todo o que está mal. Así que moitísimas gracias, Nuria, un día máis. E seguimos entón, e agora xa vamos ca sección, unha nova sección aquí na Moci Radio, que é Un rueiro con historia. Ollo, que Nerea pensou que nos viría ben coñecer un pouquiño as rúas de Oleiros e por que teñen ese nome. Así que hoxe damoslle paso a Nerea e a Un rueiro con historia. Bueno, como vedes, a mí sempre me gustou facer isto así para arriba e para baixo, como se fora unha estrella del rock and roll, Bueno, Nerea, contanos a túa primeira sección e decides dedicarlo ás rúas. Cal é o motivo? Ben, pois pareceume que dentro do programa hai seccións pois que son un pouco de todo tipo. Entón, pois, veuseme á cabeza, pois eso, falar da idea de por que esta rúa ten este nome, ou falar da persoa en sí, ou, por exemplo, se ten un nome histórico, explicar a súa historia, un chisco, ou, por exemplo, se é dun animal ou o que sexa. Entón, pois, iso, quero falar así das diferentes ou das que me pareceron a min as máis interesantes. Home, cantas veces pasamos pola mesma rúa, vivimos nunha rúa que non sabemos por que ten ese nome, cantas veces nos pasa iso. A veces as rúas teñen nomes porque coincidiron. Igual se fixeron o Pito Gorgorito, pero o mellor tamén teñen unha historia pola que se elixiu. Como vai a ser a túa sección? Vanos contar das rúas na máis ou está estruturada de alguna maneira? Non, a ver, a sección consta de dúas partes. O que imos facer é contrapoñer a información do que sabe a xente, que é xente da rúa. Eu vou por uns audios, unhas grabacións que eu fixen, por exemplo, a compañeiros da miña clase, algúns profesores ou xente que atopei pois pola rúa. E logo vou pois contrapoñer iso ca información que pois que é veraz e contar un chisco acerca da rúa que vou falar. O sea, vamos poñer como, digamos, a sabiduría esa popular de que sabe a xente sobre o que vas falar e despois investigaches un pouquiño e do que encontraches, pois é o que nos vas falar un pouco, non? Sí, que a verdade hai de todo. Hai xente que non sabe, hai xente que sabe algo ou xente que explicou moi ben. Entón... Bueno, pois solo temos que dicir a que lugar lle dedicamos hoxe este espazo. Ben, pois eu decidín adicarlle este espazo a miña sección hoxe a Avenida Ernesto Che Guevara, pola que todos pasamos case a diario se somos residentes en Oleiros ou non. E tamén vou falar en concreto da rotonda que ali se atopa, e que é unha rotonda que fai homenaxe pois a este personaxe que se atopa no noso concello. Carai, elixiches un punto como un punto clave, importantísimo, non? Quero dicir, como das máis característicos da zona. Os máis concurridos tamén. E concurridos. Un punto moi importante
ti se queres pois entrar en Oleiros ou pasar case sempre por Oleiros, pois vais pasar Eu non quero adiantar, pero estou case seguro que moita xente non saberá porque hai ali unha estatua, quen é Ernesto Che Guevara, nin nada de nada. Non, hai moita xente que non ten idea. Pero parará a facer a foto. Seguramente. E comprará camisetas de Che, que anda que non hai camisetas por aí do Che. Bueno, pois todo teu, os micros, a ver que nos conta a xente que lle preguntaches. Ben, pois iso, o primeiro que vou facer vou por os audios. Pois hai un pouco de todo, pois iso, hai xente que ten algo de idea, hai xente que non, pero bueno, intentei por un pouco de todo. Así que, pois... A ver o que nos conta. Ali vai. Segundo. Métodos de grabación, xa vedes... Un pouco... Última tecnoloxía. Última tecnoloxía. Vale. Porque ao alcalde gustaballe o Che Guevara e puso ya. Que o Che foi moi importante xa que moita xente o apoia. Boas tardes, creo que a rotonda de Che Guevara está para representar as ideoloxías o que pasaba en Cuba no seu momento. A verdade é que non sei máis. Pois a verdade é que non sei, en plan, sei que foi un revolucionario de Cuba, pero está aí me quedo, non sei por que está ali ni nada. Sí, a rotonda está porque o Che é un símbolo para moita xente da liberdade, da loita contra a opresión e da loita contra a influencia dos americanos en Latinoamérica. Porque ao alcalde gustalle, non sei. Porque foi un loitador pola liberdade en América Latina e o noso alcalde ten as súas ideas ou comparte as súas. Eu creo que no concello temos unha rotonda así porque é un exemplo de loita polos seus ideais. Non o sei. Non teño nin idea, non sei. Bueno, un forte aplauso para esta xente que sabe moitísimo, Hai de todo, hai de todo. Hai de todo. Isto é a sabiduría popular, Eu non o sabía Tantas veces todo, pasamos... non o digo. Eu reconozo que non teño moita idea de... mira que pasei veces por esa rotonda, mira que lín un montón de artículos destos de as rotondas máis raras do mundo e aí está a do Che, sí, estas cousas, pero non teño nin idea nin quen foi o Che realmente, nin por que está aí, así que contanos un pouco Ben, pois, que sabes. a ver, vou dar información bastante simple, non me vou adentrar moito, pero bueno. Que por certo, perdona que te corte. Nada. Temos aquí Corporación Municipal que estaba nesa época Se na que alguén me se puso quere a rotonda, correxir. aquí está o micro por se en algún momento queren aportar algunha cousiña sobre o que pasou nese momento e tal. Igual eu podo me equivocar ou podo dicir algo que non está ben. Eso pode ser, ás veces nos equivocamos todos, veña. Pero bueno, eu vou contar acerca do que sei. Pois ben, o Che Guevara pois foi un revolucionario, coñécese prácticamente por iso, que naceu en Argentina. Pero este home tivo moita participación na Revolución Cubana, por isto é un revolucionario cubano. E foi fillo de médicos. Este home o que pasa é que durante a Revolución Cubana, que se atopa dentro do marco histórico da Guerra Fría, pois os estadounidenses tentaron adentrarse, por así decilo, no territorio cubano. Entón, pois este home o que facía era defender unha metodoloxía de revolución que estaba baseada nas guerrillas, na guerra de guerrillas. Entón, o que fixo é que pois tivo un gran éxito a Revolución Cubana, pois foi apoiada por moita xente, e o que fixo é o que o caracteriza é que el, en vez de quedar nun sitio en Cuba despois de loitar e pois triunfar na revolución, o que fixo foi coller ese método revolucionario e trasladalo a outros países de Latinoamérica. E, por exemplo, pois como dato, este home pois morreu loitando pola revolución en Bolivia. Estivo en diferentes sitios, estivo no Congo, en Bolivia, en Guatemala, e o máis importante, por así decirlo, que en Cuba. Pasaría fatal ahora no COVID cando lle dixeran queda na casa. Porque non saias, que non se na casa pode. non iba a quedar este home. Quedo moi de inculta, pero eu pensaba que era cubano, non así. Eu tamén. Eu isto aprendino na clase de historia, pero eu tamén o pensaba. Non? A verdade é que nin idea, eu non tiña nin idea desas cousas. Non sei, Kiko, ti sabías algo sobre iso? Algo sabía, sí. Pero tampouco moito, tampouco quero aventurarme en... Coitara tamén que era dos primeiros cooperantes, non? Que incluso ele estaba estudando medicina, pode ser Sí, ou algo así. comezou a carreira, pero
creo que non chegou a rematala. Porque meteuse nas guerrillas. O sea, creceu sí, supoño que sería por eso. Estas cousas. Sí. Sería difícil compaxinar os estudios ca revolución, imagínate. Se xa nos é difícil a nós compaxinar os estudios con todas as cousas que facemos, pois estamos nunha revolución, imagínate. Xa sería un pouco máis complicado. Non sei se dende o público hai algunha cousiña que aportar sobre isto. Non sei, porque eu tamén escoitei algo así como que estábase poñendo aí tamén polo tema da cooperación, que foi dos primeiros cooperantes, que foi por botando un gamán como médico de campaña ou algo así, estudantes de medicina ou... Pero tampouco sei, igual estou aventurándome a lo loco, Non sei, hai alguén que... bueno, aí vamos. Un participante, a ver... Escoítase ben, vale, correcto. Pois temos aquí a Ángel García Seoane, deixo yo o micro. Bueno, Nerea xa falou sobre o Che, non? O Che era argentino e o Che, antes de participar na guerra de Cuba, non? Da Revolución Cubana, recorreu casi toda Latinoamérica defendendo os pobres. Iba a curar xente, que non hai hospitales por toda a América Latina e no interior menos, non? E chegaba aos povos, o aloxaban, e el dedicaba un tempo da súa vida a curar personas, non? Hasta que chega a México. En México coincide con Fidel Castro e con outros revolucionarios cubanos que habían marchado de Cuba despois do 26 de xulio, non? Que estuveran presos, saliron de Cuba para volver a facer a revolución cubana. E aí é onde embarca con eles, os conoce, empata con eles e se lanza no barco, no Granma, 80 e pico personas a facer a revolución cubana. A revolución cubana empezou con 80 e pico personas non que iban nese barco. Se fai a revolución cubana e cando acaba a revolución cubana a Che lle dan un cargo de ministro do goberno de Cuba, da parte económica, pero desiste e o Che colle e se vai a loitar a outros países. Non foi a África, estuvo en África en distintos frentes, tamén con revolucións para independizar países de África, e logo que desde Cuba se desplaza a América Latina, sigue sendo un calvario tremendo para os pobres e para a xente oprimida. El se lanza a facer a revolución en esos países, é onde o matan. Pero eu quería só facer por tanto, é unha persona que dedicou a súa vida aos demais, totalmente, non? Como médico, que non acabou a carreira, pero que sabía, e como revolucionario. E logo, cando eu desde o Concello lle poñemos esa calle, non, Avenida Che Guevara, é por estas razóns. Pero a estatua non ten nada que ver con eso. A estatua do Che está na Avenida Che Guevara, indudablemente fixen coincidir aí esa estatua, non? Pero esa rotonda, nós temos todas as rotondas do Oleiros, están ornamentadas moi ben, cada unha cun tema, non? E esta queríamos dedicala aos cooperantes a nivel mundial, as ONGs e a todas as persoas, monxas, curas, de boa fe, non de mala fe, que tamén os hai de mala fe, non? Pero xente que loitaba no mundo polos pobres e na defensa de uns valores determinados para os dereitos humanos, non? Das persoas. Entonces, fago un concurso, se presentan varias propostas e non me gustan. Entonces, nun viaxe que fixen a Cuba, na Escola de Artes de Cuba, me invitan, dou unha charla, e se me ocurre unha idea de propoñerlles aos alumnos desa escola que fagan un tema de homenaxe á cooperación internacional. Me veño para España e me entregan 2 meses máis tarde, me mandan desde Cuba as propostas que habían feito xóvenes cubanos nas escolas de arte, non? Entón, cando vexo eso, cando vexo a estatua do Che, me pareceu maravilloso porque coincidía que era a Avenida do Che e ademais que o Che foi o cooperante máis importante que se conoce no século pasado a nivel mundial. De feito, en todas as partes do mundo, creo que non hai un solo país no mundo, incluído Estados Unidos, que non haya xente, milleiros de xente, que a figura do Che no peito ca camiseta. É un símbolo internacional e por iso esta é a razón principal, o que non se conoce, non fixe unha estatua Che, non, fixe unha estatua ca imaxen do Che para defender as ONGs e a cooperación internacional. Pois moitísimas gracias, a verdade é que dá gusto poder ter xente hoxe que tivo tanto que ver nisto. Claro, neste caso temos a sorte de ter o alcalde que estaba nese momento tamén ao mando destas cousas.
por eso está o Che, pola cooperación, por esa parte positiva, así que eu creo que podemos pechar esta sección con esta última... Bueno, só quería dar un última curiosidade. Dale. Vale, pois nada, supoño que vos, moitos de vos xa o saberedes, pero que pois esta Está Todo Che pois provocou algúns actos vandálicos ao pouco de seren inaugurada, que a primeira foi en xullo de 2008 porque foi inaugurada en xuño, pois deu lugar a eso, a uns grafitis que se pintaron ali e tal, e logo houbo outro ataque, por así chamalo, vandálico, que foi fai uns anos xa. E logo, por último, que quería comentar porque me pareceu moi cómico, moi gracioso, un incidente que ocorreu no ano pasado, creo que foi, sí, en decembro do 2020, que foi que un coche estrelou contra a rotonda do Che. E o coche, pois, foi pola noite, creo que foi ás 4 da madrugada, se non me lembro mal, deuse a fuga, o sea, deixou o coche ali, estampouse contra a estatua e dixo, voume daqui, e foise. Pois aí, quedámonos, fijadevos nesta sección, que temos esa parte de cultura urbana popular, do que podía saber a xente, non? Despois, ese aporte de Nerea, un aporte tamén do público, e despois estas pequenas curiosidades, aí está, curiosidades. Igual os vándalos e as vándalas que non sei se vándalas, non teño ni idea, pero bueno, a xente vandálica que fai todas esas cosas, igual é que ten que escoitar tamén este programa de radio para saber por que son as cousas, porque ás veces simplemente é non saber, que a gran maioría de odio e de todas estas cousas é por falta de formación e información, así que deixamos esta sección, moitas grazas. Gran apertura e gran primeira sección de Un Rueiro con Historias. Estamos deseando saber a que rúas van a ser as seguintes e damos paso á parte máis musical do programa, a parte na que Kiko nos vai contar algo sobre algo musical, que a veces é sobre un grupo, outras veces sobre un estilo, sabe Dios, e despois vai nos deleitar con un poquinho da súa música, da súa voz. Vou intentalo. Bueno, si deleitar non sei, vai poñer voz. Vamos a ver se é pa deleite ou pa non. Aí está, así que, sen máis, damos paso a Dando a Nota con Kiko González. Boas, Kiko, que tes preparado hoxe? Bueno, hoxe traio unha sección rocambolesca, digamos. Rocambolesca, bueno. A ver, por que rocambolesca? Porque vou falar sobre o rock en castelán. Claro, por eso rocambolesca, moi bien. Aí ese xogo de palabras radiofónico, bárbaro. O rock en castelán, que nos vas contar? Bueno, primeiro vou falar un pouco do rock xenéricamente, non? Das súas orixes, dos instrumentos que se utilizan, de que falan as letras, tamén é importante. Non? Un pouco a diferencia entre o rock internacional en inglés e o rock en castelán. Un par de artistas de relevancia a nivel nacional e internacional tamén, e un par de recomendaciones miñas que eu considero que son indispensables na miña playlist. Bueno, pues estamos deseosos porque, claro, vanos contar un poquinho as historias do rock, a historia do rock en xeral, porque, claro, o rock español, o rock en castelán tamén ven do rock inglés, entón se non entendemos esa primeira parte non entenderíamos nada, non? Exacto. Pois contanos, cando empeza todo isto? Empeza a mediados dos anos 50 en Estados Unidos, un xénero que ven das raíces do blues, do jazz e do soul. O sea, que é como unha mezcla. Sí. Carai, pues se me matas agora non o sabía, Eu tampouco. De feito, comparten moitos instrumentos entre os diferentes estilos estes que estou comentando. Moitos instrumentos, porque agora, se penso instrumentos do rock, vos... Guitarra eléctrica. Guitarra. No, así, a tope, guitarra eléctrica. Bueno. Pero hai máis. E batería. Batería tamén. Están acertando? Hombre, estas dúas eran faciliñas, Non sei. Vale, que máis instrumentos temos aí no rock? Temos baixo, temos teclados, temos instrumentos de vento, en ocasións saxos, por eso digo, ten influencia do jazz. No blues escoitamos guitarras eléctricas, escoitamos batería tamén, corda en xeral, sintetizadores e, por suposto, voz na maioría de canciones de rock. Vale. A verdade é que cóstame ver agora algún exemplo de rock con algo de vento. Non sei... algo? Agora que me lembro, por exemplo, Fito Fitipaldis, que estamos falando en rock en castelán, ten moito saxofón.
Vale, sí, ahora que o dis, sí. Claro que unha das cousas que supoño que nos abrirás a mente é que o rock non é solo o hard rock, non? Que sempre pensamos nesa parte... É un abanico moi amplo. É un abanico moi amplo. amplo. Outro día, eu penso en rock e penso en AC/DC, penso en Nirvana, grupos de hard suaves, rock. Hard rock. Claro. E o rock and roll non é iso, o hard rock é unha parte nomais. Sí, é unha subdivisión, digamos. Vale, nos anos 50, e cando chega a España, entón? Nos 60, máis ou menos. Tampouco hai exactamente... Como é a música, que velocidade? 10 aniños nun sitio e ala, xa está nos demais sitios. Triunfou. E como triunfou en España? Triunfou moito? Triunfou pouco? Os artistas nacionais triunfaron no propio país bastante, nos países de habla hispana tamén, pero fora non moito. A diferenza entre o rock inglés e o castelán é ese, que o rock inglés escoitas en todo o mundo. Ata seguro que nós escoitamos moitísimas canciones en inglés. Sí. Bueno, nacionales tamén, en castelán, pero digo, en Reino Unido estou seguro de que case ninguén escoita rock en castelán. Pouca xente. Por poñer un exemplo. Non está tan universalizado, non? Digamos, porque hai xente para todo o mundo escoita así como un pouco de todo, pero non se universalizou tanto hasta despois, porque despois sí que saliron moitos artistas internacionais rockeiros en español, non? En castelán. Eu, por exemplo, veñes en momento Joaquín Sabina, que eu creo que coñécelo todo o mundo. Ten así unha parte de balada e ten aí unha parte de rock tamén. Non sei se hai algún máis así que saíra aí o estrellato de aquí de España. É difícil, obviamente, eu penso, Fito e Fitipaldis actuaron ata en Tokio, seguramente que sí, saíran, claro, pero nesta época na que a globalización é tremenda, xa é diferente. Saíran, pero eu creo que tanto éxito como se pode acadar no propio país, non. E dixeches tamén algo sobre as letras. As letras. O sea, que pasa cas letras? Que diferencia hai en inglés ao español, en plan, os temas? Os temas propiamente de orixe, as letras de rock son reivindicativas. Son de reivindicación. De hecho, de feito, saen tamén de influencia das work songs, que eran as cancións de traballo. Vale, ni idea, As cancións de traballo que nos traballaban de algodón Mentras traballaban. Vale. A ver, eu descubrindo o mundo. Sí, bueno, eu levo descubrindo o mundo desde que vos conozo, así que eu era tonto antes de chegar aquí, así que... De feito, do rock sae o rap, que tamén é un método bastante reivindicativo de facer música. En serio? Eu pensaba que saía do hip hop, vaya. Hip hop é o movimento, digamos, o hip hop engloba o graffiti, o breakdance e o rap. Non lo pillas, Non lo pillas, estás facendo un lote de preguntas e non o pillas, Sabes de todo. Vale, contanos máis, que máis tes aí preparado para contarnos? Teño vos uns artistas nacionales que seguro que coñecedes, un par de curiosidades de algún. Por exemplo, Platero y tú. Coñécelos? Sóname. Queremos soar moito. Se me dices, te suena? Suéname. Suena. Suena bien. Cando se disolve Platero y tú, saen 3 grupos. Fito e Fitipaldis, con Fito Cabrales, Extremo Duro, con Iñaki Antón, y La Gripe, con Juanchu Olano y Jesús García. Mira, ves, ahora sí que sí que me dixou Pati Difuso. Non tiña ni idea de que Platero y tú, que Platero y yo es el libro. Sí. Platero y tú é o grupo de música, e saliron de aí eses 3 grupos tan importantes. Non tiña ni idea de que había raíces. Dous de máis índole, digamos, A Gripe menos coñecida. É menos coñecida. Pero bueno, coñecida, non sei se por aí o público coñecía A Gripe. Pero seguro que Extremo Duro... A Gripe non se conoce. Bueno, era un chiste tonto. Non se riu nadie, así que podemos seguir. Leño, da movida madrileña. Sí. Seguro que coñeces a Rosendo. Home, sí, ese sí que me sona. Ese sí que me sona. Loquillo. Seguro que coñece todo o mundo aquí. Los Ronaldos. Sí, ese... Ahora se me dices unha canción, non callo, pero o grupo sí. No puedo vivir sin ti. Non hai manera. En serio? Sí. Non hai maneira. Claro, sí, ahora sí, ya caí. Do grupo que sae Coque Malla, que aparte de ser un grandísimo músico,
é actor, ven de familia de pais actores. Amaral. Joaquín Sabina, que xa comentei. Los Suaves. Home, sí. Los Suaves. Home, sí, moita festa trajamos, claro. É que eu teño a cultura musical da Panorama, tamén vos lo digo. O sea, moi de festa. Sácame de aí, eu conozo unha canción de cada grupo e a vivir, sabes? A ver, fiesteros e iso. Seguro que coñeces tamén os Celtas Cortos. Sí. Sóname, ahora non me digas unha canción, pero sóname. 20 de abril del 90. Ah, sí. Mira que bien, mira que me lo van recordando. Moi bien. Te voy encauzando. Damos yo play ao Spotify, moi bien. Y el último de la fila, así a nivel nacional, que para mí, de los que he dicho, si no el que más me gusta, de los que más. Non así como os icónicos no rock en castelán, non? Sí, en España. En España. Logo internacionais temos Andrés Calamaro, de Argentina, Soda Stereo, que é un grupiño un grupazo de Argentina, Ariel Roth. Bueno, así ya sí que me mata, se non canta Panorama, nin idea. Maná canta Panorama. Ai, sí, Maná sí. Estoy clavado. Carlos Santana, que é un guitarrista boísimo, de feito, creo que vendeu máis de 100 millóns de copias de discos, ten 20 e pico Grammys, o sea que non ten desperdicio. Vale, pues tenemos que escoitar algo dele, Carlos Santana, xa che digo, é solo guitarrista. Non canta. Por exemplo, ten unha canción con Maná que eu recomendo, que é Corazón Espinado, que esa guitarra suena. Hombre, Corazón Espinado, sí. Pero esa non... espera. Corazón Espinado ten que haber dúas cancións, porque a mí hai unha que soname con voz de muller. Corazón Espinado... Esa non é, verdad? Esa non é. Claro, non é. Corazón Espinado... La guitarra de Santana. Vale, todo ahora sufriendo. Sigue. No importa. Ahora me facendo sufrir, Ahora iba a soltar unhas recomendaciones miñas, non? Recomendación, sacade aí o papel e o boli. Pásanos la playlist de Spotify. Claro, podemos compartir esas na descripción dos nosos vídeos da Moci Radio e poñémolo aí para que a xente o poda... De nada. Poda saber que escoita Kiko, que saldrás club de fans e todo. Vanos escoitar solo por escoitar o que escoitas ti. Bueno, eu escoito moita merda. Bueno, aquí o postproducción, pi, vale? Outro pi. De Fito, recomendo Las nubes de tu pelo, por ejemplo, de Extremoduro Si te vas, que Extremoduro todo mundo asocia con rock moi duro, pues Si te vas un rock máis sinfónico, digamos, non? De Joaquín Sabina recomendaría 19 días y 500 noches, como non? De Los Suaves, yo creo que hasta el público me podría decir una canción de Los Suaves. Una, tamén te digo, seguramente, una sola. Dolores se llamaba Lola. Claro, porque sabedes algunha máis? Eu non. Vos sí? No, tampoco. Muy bien, eso es. Vale. Y nada, de Calamaro, Flaca. Y ya está, de Maná y Carlos Santana, Corazón Espinado. Bueno, eu agora estou deseando saber, porque ahora vamos facer un parón de un minutiño na máis para que te coloques ca guitarra e tal. E quero saber con que imos rematar este primeiro programa de Moci Radio da mañá de hoxe. Que nos vas facer? Imos rematar con Insurrección, de Manolo García. Aí está, sempre elige aí el top, El non ten medo ningún a facer cousas aí de los tops. Despois nos chamarán para decir, Dios mío, estades tolos, que estades facendo. Pero nos chamarán das Torres ou nos chamarán de... Claro, porque aquí empezou Ken, que o vocalista de Ken actuou aquí e agora xa vai actuar tamén no Museo dos Oleiros, non? Sí. Así que de aquí vas a estrellado, sabes? Bueno, perfecto. Pois aquí rematamos hoxe a Moci Radio de hoxe. Recordamos Ciencias da Saúde, O Rueiro, Notas musicais, cultura musical ca man de Kiko. Sobre todo, mil gracias a todo este público que temos hoxe aquí que dedicou a mañán para vir a ver a estes rapaces. Antes vos dimos un aplauso a vos e agora imos de dar un aplauso a eles porque están traballando moitísimo. Gracias. Hasta sempre, hasta o seguinte Moci Radio. ¿Dónde
estabas entonces cuando tanto te necesité? Nadie es mejor que nadie, pero tú creíste vencer. Si llora ante tu puerta, de nada sirvió. Barras de bar, vertederos de amor. Yo os enseñé mi trocito peor. Retales de mi vida, fotos a contraluz. Me siento hoy como un halcón llamado a las filas de la insurrección. Me cortó el pelo una y otra vez. Me quiero defender. Dame mi alma y déjame en paz. Y quiero intentar no volver a caer. Pequeñas tretas para continuar en la brecha. Me siento hoy como un halcón llamado a las filas de la insurrección. Una vez más. Me siento hoy como un halcón llamado a las filas de la insurrección. Muchas gracias.